que durará todo o mes, ainda que de forma intermitente, que chamamos Desafíos Políticos en Europa en 2014. A Europa é onde estamos, o 2014 tamén é o ano que vivimos, ainda que non escollemos nós para unir as dúas cousas, Desafíos 14 Europa, é algo que veo así. Este ciclo que é discontinuo, pero sostido, terá lugar os xoves, menos o día 25, que intervirá Carles Viver, que será o martes. De modo que na súa propia axenda, os xoves polas tardes deste mes, teremos ocupado con este ciclo. Os que o diseñaron son Antón Bamonde e Ramón Maiz, que son ademais os que levan a sección de pensamento dentro do Consello, de modo que é mellor que sexan eles, nomeadamente, penso que Antón Bamonde, o que nos explique un pouco os obxectivos deste curso. Despois xa empezamos co primeiro painel de hoxe, que está composto polos profesores Albino Prada e Luís Caramés, que xa están aquí presentes. Antón? Bueno, boas tardes. A idea de fondo é que Galicia está unha vez máis na encrucijada. E o que vai a suceder en Escocia vai a ter influencia sobre Cataluña e o que sucede en Cataluña vai a ter influencia sobre Galicia. Si en Cataluña se produce unha situación na que o Estado Central negocia e con eso se busca alguna forma de pacto fiscal e tamén de posiblemente algún tipo de alguna forma de federalismo presumiblemente asimétrico, pois eso inevitablemente terá un efecto sobre o estatuto xurídico político de Galicia dentro do Estado. De tal modo que as cuestións que afectan a Escocia ou as cuestións que afectan a Cataluña teñen un efecto de rebote sobre Galicia que convén poñer sobre a mesa, poñer sobre o tableiro e discutir. Un dos elementos que evidentemente está sobre a mesa é a cuestión económica. Se hai unha modificación do pacto fiscal, en marzo se prevé a publicación das balanzas fiscais. A balanza fiscal galega, en fin, no momento en que seña explícita, en que se formule, pois tal vez nos dará datos que non señan moi satisfactorios, tal vez se poñerán claro o carácter subvencionado, entre aspas, da economía galega. O sábado pasado a Vanguardia daba esta noticia, decía que as cotizacións dos traballadores galegos, por un lado, e por outro lado, o gasto en pensións, etc. do Estado, arroxaba unha cifra de menos 1.700 millóns de euros ano, non? E, naturalmente, se a situación catalana produce unha modificación do sistema de financiamento, pois, evidentemente, eso vai ter un efecto sobre Galicia que se engadirá ao fin das transferencias europeas e que, por tanto, pode dar, no contexto da economía galega, é dicir, da desaparición das caixas, do estrangulamento do crédito, da desaparición de milleiros de empresas europeas, empresas galegas, etc., un futuro que pode ser negro, negrísimo. A crise económica inducida, na miña opinión, de algún modo por Alemania, para provocar o cobro, isto, tanto que acreedor que é das débedas, pois pode ter efectos tremendos e, en fin, para decirlo como George Soros, facer do sur de Europa e, por tanto, de Galicia, un ermo industrial con un empobrecimento moi perdurable no tempo. De tal modo que o título do ciclo son Desafíos políticos na Europa de 2014, pero o que suceda en Escocia e o que suceda en Cataluña, isto ten implicacións tanto do punto de vista xurídico-político, do encaixe de Galicia no Estado, como do punto de vista económico, efectos sobre Galicia. E a idea, digamos, é que isto hai que poñer sobre a mesa e que isto convén falalo, convén argumentalo, porque como é frecuente en Galicia, Galicia ten unha certa pasividade, unha certa tendencia a non abordar de frente os problemas, e incluso eu diría a silencialos ou a non
a non mentalos como non se menta a bicha, pero esa non parece unha boa estratégica porque, naturalmente, hai moito perigo de que o autobús nos atropelle, non? E, por tanto, hai que tematizar, digamos, ese aspecto que espero que os dous ponentes de hoxe, Albino Prado e Luís Caramés, contribuyan a facer. Bueno, este, digamos, é o encaixe global das jornadas, é dicir, que é un ciclo sobre os desafíos políticos na Europa de 2014, pero ten, por así decir, un baixo continuo que os efectos xurídico-políticos e económicos que eso pode ter na Galicia de hoxe, non? E ese era, basicamente, o sentido das xornadas. Gracias. Bueno, pois eu creo que, como acostumbra suceder en toda peripecia científica, hai sempre pesimistas e optimistas, tamén na vida cotiá. Por tanto, hai unha parte pesimista que é evidente, que acaba de expoñer Antón Bamonde, que creo que afecta como conxunto a Galicia o que aconteza fora dela, pero tamén hai, digamos, unha mínima perspectiva optimista na medida en que traemos a ilustres especialistas aquí para que nos poidan ilustrar e nos poidan advertir e poidamos de algún modo combatir ese pesimismo, que no fondo creo que é o obxectivo de Antón Bamonde cando inicialmente pensou en facer isto titulado como Galicia sen norte ou Galicia na encrucillada, como acaba de decir, logo foi evoluindo o ciclo nesta dirección, pero no fondo está así. Eu espero que lles guste. Esta situación de intermitencia, esta prestación así baixo intermitencias temporais, pode producir algún desaxuste, pero xa sabido que van ser os xoves, excepto o día de Carlos Viver Pisuñer. Espero que todos poidan asistir e que incluso a partir de hoxe se propale máis a boa nova de que aquí hai algunha solución para estes desafíos do 2014 e nós a ver se temos algunha oportunidade, querido Antón. De novo, benvidos e empeza a sesión. Sí, creo que máis será. Sí. Non vou utilizar nada. Porque se está metiendo por streaming, entón, para poner a sesión de tenía intención de levantar, pero bueno. Levantarse pode. Solo que depende de... Bueno, esto non foi falta para Luis, non pensa xa. Sí. Bueno, pois boas tardes, vamos ir comezando mentras se axustan as cuestións técnicas que afectan só a segunda parte da intervención, a intervención de Albino Prada. Eu coincido cos presentadores do ciclo, que o ciclo é necesario, non? E ademais pareceme especialmente interesante e pertinente introducir a dimensión económica dentro dun ciclo que ten un contido máis de pensamento político-social, non? Porque creo que moitas das cousas están pasando non se entenderían se non introducimos tamén esta dimensión. E ademais facelo cunha perspectiva desde aquí, desde o país, desde Galicia, pensando en que o que suceda en España e en Europa, no mundo, pero en España e en Europa, é especialmente decisivo para o noso futuro. E temos a sorte de ter con nós neste primeiro acto a dous especialistas
que ademais, como verán vostedes polas súas intervencións, pois nos van a permitir introducir unha certa complementariedade, non? Por unha parte, ben coñecido, Luís Caramés, catedrático de Facenda Pública e Sistemas Fiscais da Universidade de Santiago de Compostela, cunha longa traxectoria no servicio público, non só na universidade, non? Foi Luís o primeiro presidente do Consello Galego de Relacións Laborais, ademais de decano da Facultade de Económicas, entre outras moitas cousas. Ten unha presencia destacada tamén nos medios de comunicación públicos en Galicia, é unha persoa con opinión. Eu creo que iso é importante hoxe. Hai que ter opinión. Ás veces compartiremos ou non compartiremos, pero é importante que haxa voces que desde a independencia que otorga a academia, pois susciten un debate interesante sobre estas cuestións de fondo. Eu creo que Luís Caramés, no ámbito, ademais, que lle corresponde, que é o da Facenda Pública, nos pode indicar algunhas vías de saída de enorme interés. E, por outro lado, Albino Prada, que é un reputado especialista en Galicia en cuestións de internacionalización, pero non só, que traballa tamén temas de economía ambiental e en moitas outras cousas en xeral, en temas que teñen que ver coa economía de Galicia, que ademais é unha voz pública presente en distintos medios, singularmente en La Voz de Galicia, sobre cuestións de interés económico, que ademais actúa como consultor de distintos organismos públicos, que é membro do Foro Económico de Galicia, que está no Consello Asesor do Instituto Galego de Estadística e moitas outras cousas. Por tanto, tamén outra voz recoñecida no outro aspecto complementario das cuestións da facenda pública, que é a internacionalización inevitable no mundo contemporáneo. Eu creo que temos a sorte de poder contar para este primeiro debate con estas visións complementarias, que ademais afectan directamente a Europa. Se Europa ten algunha singularidade, é que até agora foi capaz de, ao mesmo tempo que sostiñan os distintos estados que a compoñían, un estado de benestar potente que nos protexía, digamos, das incertidumes da nosa vida e que facilitaba a igualdade de oportunidades, ao mesmo tempo que se construía un mercado unificado que obligaba a internacionalizar os axentes económicos que operaban no seo de Europa. Claro, a crise está pondo isto en cuestión, está facendo emerxer non só as imperfeccións da construción europea, senón xustamente, é unha das dimensións da crise, non é a única, as tensións que existen entre estes dous ámbitos, entre o internacional e o estado de benestar que é un ámbito nacional, entre o internacional económico e o nacional social, que foi como se configurou até agora. Pois Rodrik lle chama isto o trilema da globalización, introducindo ademais a cuestión da democracia, pero non é necesario utilizar este esquema, vese de moitas outras maneiras. Sobre isto, eu creo que vai a estar dunha forma ou outra, vai xirar dunha forma ou outra este debate que temos esta tarde. E ademais facémolo desde Galicia, que ademais das cuestións globais, pois temos algúns problemas específicos, e algúns deles sairán tamén. Temos un problema de sostibilidade do estado do benestar, non só, pero tamén porque temos unha demografía en franca regresión, un nivel de aballentamento non só elevado a escala europea, senón ademais en franco ascenso. E, por tanto, temos aí un elemento de tensión sobre as finanzas públicas moi relevante. E temos, como nos vai contar, podo anticipar, Albino, pois un grave problema de competitividade. Seguramente porque non fomos capaces de aproveitar nos anos fastos que antecederon a esta crise todos os recursos co nivel de eficiencia requerido para resolver os déficits de infraestructura, construir un aparato de promoción de investigación e desenvolvemento tamén a escala empresarial potente, ter un capital humano de primeiro nivel, etc., que hoxe nos permitiría afrontar de outra maneira o futuro. Bueno, estos son as tensións. Cada un dos temas por si mesmo daría lugar a un debate interesante, pero cando os mezclamos, os xuntamos e os abordamos globalmente, eu creo que o interés aumenta aínda máis. Por tanto, o mellor que podo facer é deixar
a sala cos especialistas e comenzamos con Luis Caramés, que nos vai a contar desde a esfera pública algo sobre o futuro de Europa e de Galicia. Luis. Moitas gracias, boas tardes. En primeiro lugar, o meu agradecemento ao Consello de Cultura Galega, a Ramón Millares, por darme esta oportunidade a través do convite de Antón Mamón, de Ramón Maiz, e ademais de poder tamén estar aquí con os meus colegas ben queridos, Xaquín Fernández Leiceaga e Albino Prada. É unha certa ousadía pola miña parte poñer no título da intervención o Estado e a economía, non? Porque é ben sabido que xa que logo estamos rodeados de magníficos especialistas en ciencia política e teoría do Estado, pois seguramente direi algunhas cousas coas cuales non estaban de acordo e tampouco teñen por estalo aqueles que son especialistas en economía ou cidadáns que se dedican a outras cousas. Pero, bueno, eu vou a facer a miña aproximación ao problema, eu penso que a farei en media hora, e logo, xa co debate das dúas ponencias, pois teremos posibilidade de probablemente ampliar máis as opinións. Fai aproximadamente 15 anos ou por aí, eu redactaba un libro de Facenda local, Facenda Pública Local, e no primeiro capítulo facía unha breve reflexión sobre o Estado, este Estado westfaliano, que era quen de ter moita fachenda, non? Pero ao mesmo tempo que tiña eso, pois resulta que era incapaz de xestionar as cousas que ficaban por debaixo e, polo tanto, era absolutamente necesario facer atención á descentralización. O Estado, aquel Estado convencional, era incapaz, desde a súa centralización, dar conta, tentar resolver as necesidades que se plantexaban e a propia lógica das políticas no nivel descentralizado. Pero ao mesmo tempo, este mesmo Estado estaba perdido, ou comenzaba a estar perdido, ou eu naquel momento percibía que cada vez máis era un actor pouco solvente, pouco capaz, pouco operativo, nun conxunto de problemas que se estaban desenvolvendo, que estaban volvéndose cada vez máis grosos, máis relevantes no nivel supranacional. Esta idea pois non fixo máis que consolidarse na miña aproximación ao problema económico actual e cando comecei a utilizar aquela frase que xa dixen moitas veces, pero que non me resisto a volver a lembrar agora, non? Aquela frase que de Benedetti, hai alguén que di que non é de Benedetti, pero Benedetti escribiuna, que decía algo así como que cuando acreditamos coñecer todas as respostas, nos mudaron todas as preguntas, non? Isto é algo que se fai moi evidente e que mostra, ademais, unha gran incapacidade das políticas públicas convencionais para facer fronte a todos os desequilibrios que, desde o punto de vista estrictamente técnico, se produciron, pero con unhas consecuencias no plano social devastadoras. Consecuencias que estamos vivindo aínda agora e que mostraron unha vez máis que as grandes lógicas das decisións ollaban por riba do ombreiro ao Estado convencional. Feita esta primeira aproximación moi general, a primeira pregunta, por lo tanto, é se o Estado
como forza vulnerável fronte aos mercados. É así? É realmente tan vulnerável? Ou é un contrapoder institucional? Seguramente estaríamos máis perto de dar esta segunda resposta. É un contrapoder institucional. Pero logo, no día a día, as cousas parecen desmentir esta primeira resposta. Cando se comenzaba a estudar Facenda Pública, que fixo moita referencia, e lle agradezo por falar dun termo clásico e non de economía pública, que eu creo que é probablemente máis abrangente. Estudamos aquilo da indefectibilidade do Estado. Chamaba moita atención aquilo porque parecía algo teolóxico, non? Porque o Estado pervivía sempre. O Estado non iba a acabar nunca. O Estado, pasara o que pasara, iba a estar aí. Interpretado por unhas ideoloxías, interpretado por outras, pero o Estado iba a permanecer, non? Pero eu creo que progresivamente foi perdendo importancia este carácter tan indefectible, non no plano formal, pero sí no plano real, e foi perdéndoa acompasadamente coa apertura das economías, bueno, seguramente hai unha palabra para dicir isto, unha palabra mellor, agora non a topo, a financiarización. Seguro que hai, San Carlos sabe seguro, non? A financiarización. Pero unha financiarización ata o límite, unha financiarización a ultranza das operacións económicas e comerciais. Por lo tanto, eso parece erosionar no ámbito material esa indefectibilidade do Estado que na memoria era unha especie de xendarme tamén nestas cuestións. E logo, o libre funcionamento do mercado que non conduce, ben o sabemos sempre, a unha regulamentación satisfactoria da economía. E claro, o Estado é máis eficiente entón que o mercado. Estaríamos nun debate moi convencional, moi clásico, moi manido, moi repetido, pero non, eu creo que a interdependencia, a apertura crecente do conxunto das economías, pois foi derivando en combinación coa complexidade dos mercados financeiros, foi derivando cara a unha pérdida de poder do Estado no plano internacional, sobre todo. Dicir que iso é algo moi evidente, esta crise, ademais, deixou-no palmariamente evidente, pero non só no plano internacional, senón tamén no plano nacional. Neste cadro, neste contexto que está cheo de perturbacións, a crise conduciu a un reforzamento, ao meu ver, da capacidade de intervención do Estado ou, ao revés, o que fai a crise é precisamente voltar inoperante, volver crítica esa capacidade nominal de intervención do Estado. Cales son esas feblezas do Estado ou as fortalezas dese Estado nun contexto que está dominado pola incerteza e que está, ademais, cheo de risco, que non é outro que a mundialización ou a globalización. Xa sabemos que houbo máis globalizacións, pero non cabe ninguna dúbida que esta ten algunhas características que mudaron moito as relacións económicas, as relacións interpersonais, todo o progreso do numérico, as comunicacións, todo en online. Isto dalle unha faciana á globalización actual moi diferente. Estou pensando, por exemplo, no movimento de capitais, de como funcionan as bolsas, etc., que introduce per se uns elementos de inestabilidade que non eran contemplados noutros momentos da historia cando se falaba tamén de globalización. Por lo tanto, o Estado, desde o punto de vista
da operatividade das políticas económicas é agora máis vulnerável ou non? Eu creo que se produciu a desregulación, que a supresión do control de cambios, a liberalización de movimentos de capital extrema. Logo, se foi creando casi que un mercado único de capitais a escala planetaria. E logo unha desintermediación forte con finanzas directas, etc. Claro, todo isto, eu me lembro, ahora que vexo aquí que Sáez, me lembro naquel momento, cando Guillermo da Dehesa estaba por estas terras, e logo escribiu varios libros sobre a globalización, que xustamente se encaraba a globalización prácticamente solo enumerando, analizando e pronosticando factores completamente positivos da globalización, os teóricos beneficios da globalización. Unha mellor asignación do aforro mundial que, dada a competencia, a concurrencia, a mobilidade dese capital, provocaba unha queda dos custos para as empresas que estaban operando nunha escala multinacional. Logo se diversificaban moitos riscos para os prestamistas e o financiamento era máis fácil dos déficits orzamentarios, etc. Pero se estaban escondendo os potenciais que logo se demostraron que foron moi reais, efectos perversos desa globalización, dunha globalización sin gobernanza, que digamos que é un pouco a tese que está detrás das miñas palabras, no senso de que, en certa medida, a lámpara deixou sair o xenio, a globalización é un facto, pero iso precisa unha gobernanza, e a gobernanza está por facer. Entre esos efectos perversos está a potenciación de investimento de carteira en detrimento do investimento industrial, do investimento comercial. Unha xestión moi cortoplacista con gran asunción de riscos. É unha progresiva influencia na parte negativa da súa actuación das famosas axencias de cualificación de riscos. Unha cousa que xa se sabía, pero a crise puxo máis de manifesto, é que os mercados financeiros se autorregulan moi dificilmente. E iso é tanto máis certo canto a política monetaria é máis acomodaticia. É dicir, que hai unha creación monetaria pouco limitada. Existe unha especificidade na formación dos precios nos mercados financeiros, como é ben sabido. No mercado normal, cando o precio sube, a demanda baixa. En principio, con carácter xeral. Pero nos mercados financeiros, cando o prezo dun activo sube, a demanda sube, porque hai un efecto riqueza. Se máis rico cando se compra. A economía, como decía antes, se financiarizou. Se hipertrofiou a especulación. Sempre aos estudantes chama a atención cando se di que un certo nivel de especulación é positiva, axustando cousas no mercado. Se hipertrofiou, os activos financeiros se demandan cada vez máis, con máis frecuencia e maior cantidade para especular. E se nos fixamos nos bancos, xa sei que falar mal dos bancos é unha cousa que é sempre moi agradecida. Pero é difícil falar ben. Se nos fixamos nos bancos, é verdad que dependendo dos países, a división entre bancos de negocios, bancos máis comerciais, ou por menor, etc., pode ser distinta, pero o sistema bancario no seu conxunto desenvolveu operacións de especulación nos mercados financeiros por conta dos seus clientes de unha maneira extraordinaria. Gran parte do sistema bancario foise alonxando progresivamente do oficio básico, ao cual, ahora, polo menos nas declaracións, din que queren voltar. Depósitos e créditos a particulares e a pymes.
E a titulización, outro nome tamén bastante particular, das hipotecas subprimes, pois colmou o vaso. Hai anécdota que sempre se conta, eu non me resisto a contala tamén, de este vídeo que circulou tanto por internet, non? Do vendedor de hipotecas lixo que vai na América profunda, chega a unha casa de madeira onde hai un afroamericano nun balancín, non tiña moito que facer, polo menos estaba ali entretenendo o ocio obrigado, e o comercial lle di se non querría hipotecar aquela casa. O afroamericano abreu os ollos como platos e dixe, pero a quen se lle pode ocurrir que eu quero hipotecar isto, pero que me vai a pagar algo por isto, non? Pero isto era o que ocurría, non? É dicir, que se daban hipotecas a que non podía pagar. Se metían dentro dun paquetiño, se ataba con papel de celofán e entraban no circuito e acababan, non se sabe onde, pero casi sempre voltando tóxicos algúns balances que, xustamente, cando isto se estaba producindo, escoitábamos neste país que tiñemos a banca máis solvente do mundo. E non cabe dúbida que había entidades moi solventes, pero tamén as había, probablemente non na mesma intensidade, con unha cultura diferente que ocurría en Estados Unidos, pero estaban tamén afectadas por esa toxicidade. Isto que, contado así, dunha forma moi sinxela, pode parecer casi que unha piada, pois isto era o que estaba ocurrindo sistemáticamente a través dos canles de infección do sistema financeiro hasta chegar á economía real. Todo este entramado acabou por afundir o conxunto das economías do mundo en 4 anos, máis ou menos. Eu me lembro que desto dos aeroportos comprei un libro de Alan Greenspan, que acababa de sair. Era no inicio da crise. Me deu tempo a ler 2 capítulos. Deixei de ler, claro, porque desatouse a crise e todo o que decía Alan Greenspan pois me parecía máis un libro de humor, porque era un dos colaboradores necesarios da desfeita. Pero cando un lee algo dos clásicos, se atopa con que a natureza dos problemas non é unha novidade. A novidade ven dada polo soporte, polos mecanismos de transmisión, por esas características que falábamos ao principio da globalización. E Wicksell, o que fai moitos anos escribiu, cando o estado de confianza se estende e os tipos de xuro son inferiores ao tipo ou taxa de beneficio esperado, o crédito alimenta o crecimento sin que os bancos poidan evaluar sempre correctamente a solvencia dos prestatarios. Poidan ou queiran, pero realmente isto é unha descripción moitos anos atrás de cousas que pola natureza son semellantes. A inversa, este risco se sobreactiva, se sobreestima nas fases depresivas do ciclo, probablemente está ocurrindo agora, prolongando a severidade da crise e a duración da recuperación. Logo, está o fenómeno da concentración bancaria, que provocou bancos demasiado grandes para entrar en falencia, para quebrar, e, polo tanto, se evidenciaba que en demasiadas que son demasiado grandes estes bancos tamén para existir. E a crise foi capeando ese temporal a través da arma monetaria, en certa medida afogando en liquidez as dificultades gracias, sen dúbida, aos bancos centrais. E as axencias de calificación. Claro, chegamos a un punto sensible. Sempre estiveron aí. Non é un invento desta crise. Entón, que é o que pasou?
Pois, cando os gobernos, os estados, comenzan a entrar tamén as institucións financeiras, fondos de pensións, etc., nos mercados, porque precisaban, sobre todo os estados, precisaban financiamento, desestabilizaron de alguma maneira un mundo ao que pertenecían en principio solo as grandes empresas. E as axentes de calificación fóronse especializando nunha parte moi importante do seu traballo na calificación dos estados. Calificaban a súa capacidade de reembolsar os créditos que estaban usando para financiar cantidades crecentes de débeda pública. Entón, unha competencia, unha concurrencia moi severa por fondos limitados e, ademais, con exixencias respecto á devolución tamén moi estrictas, pois foi obrigando os estados a demostrar que podían devolver os depósitos, os préstamos, a través de políticas estruturais, políticas desas que non lle gustan a case ninguén, é dicir, a demostrar que coas súas políticas, as súas finanzas eran sustentables. Entón, as axentes de calificación contribuíron a volver os estados pois prisioneiros en alguma maneira da súa débeda pública, con independencia logo, que se alguén quere podemos falar despois, dos conflitos de intereses que están nestas axencias e que, sin embargo, nin os estados, nin a Unión Europea, nin ninguén foron quen de idear un mecanismo alternativo onde esos conflitos de intereses se puderan superar. Por lo tanto, o Estado, despois deste sirbol un pouco rápido pola evolución da crise, non cabe ningunha dúbida de que é unha forza vulnerável nun contexto moi perturbado. Diríamos pedantemente bouleversé, moi perturbado. Os mercados impoñen aos estados unha disciplina orçamental e financeira drástica. E teñen por diante un doble desafío, que ademais é de difícil consecución de forma simultánea, que é, por un lado, ser disciplinados orçamentariamente e, por outro, colaborar na competitividade da súa economía. O Estado, polo tanto, recén dos mercados financeiros na aplicación da súa política económica. Isto non é, ao meu ver, nin demagoxia, é un pouco mirar as cousas e contar como son. Vou a poñer un exemplo moi reciente. Hollande, este presidente que hai en Francia. É o home do casco. Bueno, cando estaba na campaña electoral, dixo que desexaba batirse en primeira liña contra os mercados financeiros e as axentes de calificación. O dixo así, está publicado na prensa francesa. E agora constatamos que ninguén dubida da súa boa vontade, non? E que nos ratos libres que lle quedaban para gobernar. Pero a Francia acaba de dar un xiro na súa política económica que ratifica o que estamos dicindo. Ten que reducir moito a débeda pública, ten que sanear o seu sector público. A débeda soberana lle exixe, está baixo a lupa das axencias de cualificación. Por lo tanto, o señor Hollande acabase de tragar todo o que dixo na campaña electoral. O Estado intenta manterse, o Estado convencional westfaliano, intenta manterse como contrapoder institucional fronte aos riscos da globalización financeira. Pero a duras penas, e en Europa, do que logo falará con moito maior fundamento Albino, a supranacionalidade avanza a trancas e barrancas, máis ben poderíamos decir
que non avanza. É verdade que coa crise pois se montaron algúns fondos de solidariedade económica e financeira, o mecanismo europeo de solidariedade financeira, etc. Pero é evidente que Europa está nun impasse que nese camiño que eu intento transmitir de un Estado sobrepasado polos problemas sin capacidade real para poder asir, para poder facer cousas na política económica, pois a Unión Europea, por exemplo, probablemente é o exemplo regional de integración onde estas cousas, se o camiño tivera sido outro, probablemente xa estiveran experimentadas e con capacidade de reasir os problemas supranacionais, polo menos con máis solvencia que os estados nacionais. Por lo tanto, nunha primeira conclusión da miña exposición, eu creo que se constatou claramente hasta que punto os mercados se mostraron incapaces de revertir ou de moderar os desequilibrios económicos e financeiros enxendrados pola globalización financeira. Iso é un facto, é un feito, non? Os desequilibrios foron de tal dimensión que a coherencia do conxunto que nós pensábamos que era un conglomerado de institucións en torno a este tipo de Estado que, sobre todo se temos en conta todo o aparello que leva arredor, pois que tería unha capacidade operativa maior frente á crise, nos demos conta de que foi posta en cuestión. O sistema bancario, por exemplo, que decíamos antes que era demasiado grande e que estaba moi concentrado, simplemente como un exemplo, por selo, obriga aos estados a socorrelo. O sistema bancario tomou riscos excesivos, pero os beneficios son seus. As pérdidas se socializan. Acabamos pagándolo cos impostos, non? Logo, veñen as curas de cabalo que acaba sufrindo a poboación. Na última parte da miña intervención, quero facer referencia a unha personalidade que foi moi influinte en Europa, relativamente no mundo, como foi Trichet. Trichet, como mandamais do Banco Central Europeo, escribe: a globalización é ultra heureuse. E realmente debemos de estar máis que felices coa globalización. Ele estaba desbordado de felicidade coa globalización. E daba algúns datos que son certos, pero que ocultan outros que tamén non son e son moito menos positivos. Millóns de persoas saíron da pobreza, é certo. O crecimento dos emerxentes e de China testemunhan isto. Pero, ao mesmo tempo, todos sabemos que as desigualdades se reduciron, pero non dentro dos estados. Dentro dos países hai un salientable incremento da desigualdade. E esta crise non fixo máis que agudizar esa desigualdade interior. Por lo tanto, o señor Trichet está moi feliz cando mira os grandes números, pero se mira dentro dos países, esa felicidade tense que acompasar pola conciencia de que temos máis pobres e máis ricos, moito máis ricos. A globalización non cabe ninguna dúbida que acelerou os cambios. Tamén hai que se preguntar, é necesario estar cambiando de smartphone cada 6 meses? Iso xa non é unha cuestión tan económica como unha cuestión máis filosófica. Pero, como vou dicir, vale. Pero as cousas van máis alá de saber que van a facer os bancos centrais, que vai a facer o Banco Central Europeo nos próximos meses, que medidas técnicas van a tomar os gobernos.
eu creo que hai algo moi preocupante que nestos días, ademais, acaba de tomar corpo en algún país europeo. Pero non só aí, a crispación da dereita americana, do Tea Party, o incremento da presencia de políticos ultras en Europa, está revelando un malestar profundo ao cual as forzas políticas máis convencionais non lle están dando resposta, pero non cabe ninguna dúbida de que isto é un resultado de unha globalización complexa de xestionar con instrumentos que ficaron completamente sobrepasados, entre eles esa visión do Estado que é incapaz. É verdade que a través de institucións supranacionais se están tomando medidas, se fala, pero realmente non vai á velocidade que esa globalización e a crise produce problemas. Por lo tanto, a resposta supranacional é ainda moi feble para poder facer fronte a esos problemas, e o Estado Nacional é incapaz. Para terminar, e solo, sin meterme no terreno do meu colega, dúas cousas sobre Europa neste contexto. Unha Europa que era o alicerce desa supranacionalidade con capacidade de tomar políticas á escala dos problemas. Está cun debilitamento relativo do seu peso na escala internacional, cunha erosión sistemática, cun repliegue demográfico, cunha dependencia alarmante no enerxético, dependendo o seu aprovisionamento das tres zonas máis inestables do mundo, de Rusia, de Oriente Medio e de África. Hai unha marxinación política creciente de Europa, tanto en políticas de seguridade como nas reglas de gobernanza mundial. Se está producindo unha debilidade desa integración política, ao mesmo tempo que se sigue cara unha integración de países que é o que pouco pensada, baseada en non sei que cousas, pero que non fai progresar nin a política exterior común. Nos entregamos aos americanos como un alibí para non asumir responsabilidades e, polo tanto, esa atractividade de Europa, ese famoso soft power, eu creo que está máis que agostado. E, sin embargo, esa idea de Europa estaba ben encamiñada, ao meu ver, cara a un mundo no que a idea tradicional do Estado westfaliano está debilitada. Como é que a idea dese Estado debe abrirse ou pode abrirse aos desafíos da transnacionalización, aos desafíos do risco mundial? Mo pregunto como economista, eu non teño resposta como politólogo, nin como sociólogo, pero, dende logo, eu creo que cecais un Estado que agora chaman cosmopolita, fundado sobre o principio da indiferencia nacional, a mí parece máis ben eso unha idea moi de laboratorio, pero non cabe ninguna dúbida que, como a Paz de Westfalia puxo fin ás guerras de religión, os conflitos actuais, eu creo que requieren que se den pasos moi decisivos cara a unha configuración diferente do poder. Eu creo que raíces e alas, polis e cosmos, nova afiliación sin renunciar aos orixes, eu creo que por aí deberíamos de ir. Eu non quero estenderme máis en filosofías que estenden da miña competencia suposta de especialidade, pero eu creo que o capitalismo global é quasi salvaxe, ou o ultraliberalismo, eu creo que require unhas apostas diferentes, que van máis alá do vello Estado-nación, e que ese Estado-nación sigue tendo máis sentido cara a coherencia de certas lógicas de políticas económicas internas, de descentralización, etc., pero que está completamente inane e anémico fronte aos grandes desafíos do mundo actual. Permítame concluir cunha cita do sempre xenial, isto sempre queda ben, non? Pero, bueno,
nun contexto como este, non sei. Pero ahora xa a escribín voume arriscar. Unha cita do, para min, sempre genial, George Bernard Shaw, que dicía que o home razonable se adapta ao mundo. O home non razonable se obstina en intentar adaptar o mundo a sí mesmo. Todo o progreso depende, pois, dos homes pouco razonables. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias, Luís, non só por axustarse ben ao tempo, sino por as respostas e, sobre todo, polas preguntas. Deixamos xa sin solución de continuidade a Albino para contarnos a outra perspectiva, que é a perspectiva, digamos, de Galicia na Unión Europea, digamos, da internacionalización. Albino, moitas gracias. Bueno, boas tardes. Gracias ao Consello, a Antón, a todos os que consideraron que a miña presencia hoxe aquí era útil. En fin, é un foro que ten o prestixio que ten e, polo tanto, eu teño que agradecer estar hoxe aquí. Como isto se titula Desafíos políticos en Europa e Antón pois xa deu digamos cuáles son as motivacións de urxencia destas xornadas, pois eu que dou clase de Economía de Galicia, que dou clase da Unión Europea, bueno, pois digo, vou a intentar acercarme ao que se me pide, vou a intentar daquelo do que vivo, con absoluta libertad, pois hoxe transmitilo aquí a xente que non son alumnos, pero que teñen probablemente interés maior, capacidade para... Vou a intentar non facer o que Antón dice que é un mal do país. Vou intentar falar claro. Vou intentar incluso decir cousas que non van gustar oír, pero sinto moito, vou a decir o que penso. E isto titulei no balance perspectiva, si quere, isto é un diagnóstico moi simplificado, porque non teño toda a tarde para contalo, e no diagnóstico hai unha idea do tratamento, ao meu ver, e da estrategia, para salir dese diagnóstico, se é que o diagnóstico non é bo. Teño que decir que eu céntrome exclusivamente nas cuestións económicas. Eu non falo nin de marcos institucionais, nin de problemas culturais, nin de problemas políticos. Todos estos son moi relevantes. Están no fondo deste asunto. Pero eu céntrome na parte que me toca, na parte económica. Que se supón, e eu intentarei suxerir que así sigue sendo, que determina en boa medida as opcións políticas e outro tipo de plantexamentos, verdad? E empezo dicindo, ainda que non son politólogo e, polo tanto, mellor empezo a decir algunha cousa medio errónea, pero intentarei xustificalo, que, na miña opinión, España é un Estado moito máis federal. Sigo falando en términos económicos, que a actual Unión Europea. E por que digo isto? Digo isto para centrarnos. España ten aproximadamente un 50-50 gasto público centralizado, gasto público subcentral, incluyo aí concellos e autonomías. Si se quere decir de outra maneira, en términos de PIB, en España o 25% do PIB está gastado pola Administración Central e outro 25% por administracións non centrais. E a Unión Europea
pois no primeiro indicador está nunha proporción 2,98, 2 central, 98 cada un dos estados, e se se quere en términos de PIB, 1% o Estado federal, Unión Europea, e 49% o resto dos estados. E entón avanzo xa, e digo, se unha nación sae de España, e agora é moi relevante de momento se entra ou sae da Unión, a redistribución e a cohesión económica e social empeora, necesaria. Por qué? Porque o espacio máis federal quedase vaciado e entras nun espacio muitísimo menos federal, muitísimo menos redistributivo, muitísimo menos de cohesión territorial. Podemos ter unha idea un pouco filantrópica ou xenerosa de que a Unión Europea é moito máis do que. A Unión Europea ten un porcentaxe de presuposto de 1% do PIB da Unión. Do 1%. Isto sería a felicidade de un ultraliberal como Hayek. Este é o estado mínimo. E digo isto, porque hai posicións que dicen, non, nos bárbaros, nos montamos un estado, incorporámonos á Unión Europea, isto sería bingo, e xa está. Bueno, eu sosteño xa de entrada. Facer isto é deteriorar a cohesión e a redistribución territorial, porque sufre a que hai en España, falarei deso, e, dende logo, entras nun espacio onde está por ver se somos capaces de construir un espacio de redistribución e de cohesión territorial a medida e a escala como ten nestes momentos o Estado español. Ben, pero isto é para provocar e para decir de entrada xa por onde vou. Entón, ¿dónde estamos? Claro, isto, a pesar de que é moi grande, alá no fondo non se vai a ver, pero é a ferramenta habitual da docencia e é que é casi imprescindible se se quere falar con algo de precisión, porque senón casi é falar por falar, non? Esta é unha imaxe da situación de España, Cataluña e Galicia, no ano 2012, Antonte. A Unión Europea, se estuviéramos mirando o gráfico daqui da dereita, marcaría o nivel do 2%. Quere decir que a Unión Europea ten un superávit, é un espacio valioso no conxunto das economías mundiais, porque ten un superávit co exterior do 2% do PIB, e, polo tanto, eso é un moi bo resultado. Os Estados Unidos non teñen nada que ver con isto, e hai economías que teñen superávit, pero a Unión Europea estaría no seu conxunto, pois aí, no 2%. Claro que España, cando nos fixamos solo na outra parte do gráfico, que solamente collemos o saldo de mercancías, ten un déficit que está en esta trama rayada, menos 3%. España non é un país, tradicionalmente, que teña un bo desempeño comercial no mundo, sabemos, verdad? Sin embargo, cando collemos a balanza no seu conxunto de bens e servicios, en estes momentos consigue, sobre todo, fundamentalmente polo turismo, senón, chegar a ese 0,7 e salvar os muebles. Estamos chegando a unha situación relativamente ou xa menos preocupante. 0,7, pero moi por debaixo do éxito que consigue o conxunto da Unión Europea, claro está. Pero esa é a referencia do Estado federal ao que pertenecemos, non? E como xogamos aí os que xogan tanto, en Cataluña, e os que non xogamos nada, que estamos aquí nunha esquina así medio perdidos, como xogamos en ese panorama? Pois pode ser sorprendente, porque ao mesmo tempo hai luces e hai sombras. E, polo tanto, non veño aquí solamente a dar malas noticias, tamén as hai boas. Galicia ten un desempeño comercial, agregado, global, fora de España, moi bo.
un 3% de superávit. Inmediatamente poño entre paréntesis, verdad? Porque hai que decirlo xa. Isto é sobre todo mérito, e isto hai que decirlo con todas as consecuencias, de Inditex e Citroën. E o que non... O sea, isto hai que decirlo así. Vale? Pero está aí. Hai se outros tuveran isto. Cataluña, que a temos aquí ao lado, en términos de balanza comercial fora de España, un desastre. É un desastre. Claro, cando cambia todo? Cando introduzco do outro lado o resto de España e os servicios. Sobre todo, efectivamente, turismo, pero sobre todo o resto de España. Que sucede? Sucede que en turismo, logo veremoslo outra vez, nós non vamos ben, Cataluña vai moi ben, e, polo tanto, Cataluña é capaz, con eso, e co tremendo superávit que ten aínda agora, aínda que sexa decrecente, co resto de España, manter un resultado espectacular. Invirte un resultado, en términos comerciais, fora de España, malo, nun resultado global, súa contabilidade regional, espectacular. Se hubiera que decir por qué, fundamentalmente, gran éxito turístico, e sobre todo fora, en fin, no resto da Unión Europea, e a importancia do mercado e da balanza que consigue positiva co resto de España. En este punto, debo poñer entre paréntesis que, xustamente por eso, están tan extremadamente preocupados si o que pode suceder é quedarse sin o mercado da Unión Europea e o mercado interno español, claro. Algúns, outro día uns alemáns, logo parece que Lara, logo Freixenet e algúns máis. Están preocupados. Como non van a estar preocupados? Se o seu desempeño económico depende de seguir tendo esta estrutura e este encaixe. Ora, permítaseme unha butade e unha exageración para provocar, porque dixen que viñen a falar claro. Vale? Entón, este é para min o modelo gas natural. Non teño nada contra gas natural personalmente, verdad? Pero é o modelo gas natural. O modelo gas natural consiste en estar en España para moverse no mercado eléctrico e do gas galego, sin restriccións, controlar a hidroelectricidade do país sin restriccións e non sentirse obrigados a unha responsabilidade social e de cohesión no conxunto de España, por exemplo, non contratando pedidos de buques no naval galego caseiros, dicindo que é moito máis competitivo compralos en Corea ou do que sea. Isto é óptimo. O sea, eu dispoño dun mercado, pero as contrapartidas que ten estar integrado nese mercado, si podo, deixoas apartas. Isto que para unha empresa é dificilmente discutible, dificilmente discutible, depende. Estados Unidos, que tamén é un país federal, un Estado federal, ten unha lei federal dende hai moitas décadas que obriga a usar barcos construídos alí para navegar polas súas augas. E son os Estados Unidos, que é un... Normalmente nos venden o como hai que facer todo, non? Entón, para transitar entre portos da Unión, os Estados, hai que construir os barcos alí. Algo equivalente a aquí, pois, para ir de Grecia, pois, hasta Hamburgo, hubiera que facelo solo en barcos construídos na Unión Europea. Nin está, nin se lle espera tal cousa, verdad? Por qué? Porque a Unión Europea non ten nada que ver con unha estrutura federal como a ten estes momentos os Estados Unidos. Claro está. Pero cando unha nacionalidade, unha nación, un territorio, actúa co modelo gas natural,
Entón, está dicindo, eu vou intentar facelo o mínimo posible e a ver se consigo manter A. E entón, bingo. Deixo non de todo o meu referente catalán, inevitable dado o emplazamento que se me fixo, verdad? E entón, sigo. E digo, bueno, e entón, ese diagnóstico que fixen, como nos retratamos Galicia e Cataluña para un pouquiño máis, uns datos un pouco máis? Bueno, pois aí temos. PIB, 2012. O peso de cada un de nós no conxunto do Estado federal español. Cuasi federal, nominalmente autonómico, pero económicamente cuasi federal. Peso de Galicia, 5,4. Peso de Cataluña, 18,7. Claro, o que faga o 5,4, pois realmente preocupa menos que o que faga o 19 ou o 20%, verdad? Por eso, en algún momento se decidiu que ao País Vasco tamén se lle permitía calquer cousa. E así nos va, dito sea, entre paréntesis. E entón, no desempeño competitivo e internacional exterior, aquelo que parecía que nós tiñamos algunhas luces potentes, como que tiñamos un superávit fora de España, cando descontamos, e a maneira que eu teño de descontalo, ese indicador que está aí, a presencia de Inditex e Citroën, entonces as cousas empezan a non estar tan ben. Porque entón, empresas exportadoras, temos o 4,4% do total español. Bastante menos do noso peso no PIB. Cataluña non. Cataluña pode presumir perfectamente desto. Ten o 33% das empresas exportadoras españolas. O doble, prácticamente, do seu peso no PIB. Amigo. Para nós, isto suporía aumentar en 1.500 empresas. Temos 6.000 empresas exportadoras, non está mal. Pero para igualar o peso no PIB hai que subir a 1.500 empresas. Aí hai un reto. Hai unha realidade positiva, hai dous xigantes, hai un capital industrial que son esas 6.000, ese 4,4, pero hai un reto. Hai que mellorar claramente en ese aspecto. Non vayamos a pretender ser como Cataluña, de repente, verdad? Chegar ao 10%, que sería o doble do noso PIB. Non, pero igualar o PIB, sí. Isto debería ser algo que debería estar na xenda, pois eso, do IDAPE, de todos os que se dedican e viven felizmente destos asuntos. Non? Investimentos recibidos do exterior. Ollo, porque Citroën é un investimento recibido do exterior, o sea, non podemos tomarnos isto a chirigota. Nin os mexicanos, nin a nadie. En Cataluña, prácticamente igualan a cuota que capturan de inversión directa de estranxeira. Por eso había 60 asinantes alemáns o outro día, claro. 16% do total. Casi o peso do PIB. Nós, a quinta parte, estamos no 1%. Hombre, non vou a ser aquí vendedor de figuriñas de porcelana, verdad? Pero subir o 2 ou o 3% non debería ser imposible, deberíamos pretender facelo, non? Chegar ao 5, non. Turismo exterior, iso que era tamén outra das fortalezas competitivas da economía catalana, verdad? Váyase, capturan o 25% da demanda turística exterior, moi por riba do seu peso no PIB. E nós, o 1,6%. Claro, de novo, como mínimo, chegar ao 3%. Sería un obxectivo de país para Galicia, para mellorar o noso desempeño competitivo exterior global, para igualarnos no posible a eses outros que dicen que queren exercitar o dereito a decidir. Non? A pregunta é, nos podemos facer ese recorrido nestes tres indicadores?
poñelo moi simple, non nos podemos. Bueno, aquí empeza a parte aburrida, pois témolo difícil. Ese é un mapa recente, do ano 2013, da Unión Europea. Rexións, territorios. E aí mídese a competitividade. É un indicador de síntesis moi ambicioso que integra moitísima información. Eu nunca sería capaz de manexar tanta información como a que hai aí. Nunca, ningún de nós. Pode que haxe aí 200 indicadores de base. E que é o que nos dice? Pois nos dice, eses colores marróns, xa non digo nada do que é o marrón máis oscuro, que somos unha periferia competitiva, que non estamos ben posicionados. Oye, isto non está feito con mala intención, isto faise para o conxunto da Unión Europea, sale o que sale, non hai truco, non? Isto é distinto en Cataluña ou no País Vasco? Sí, é distinto. No País Vasco teñen un encaixe confederal en términos económicos no Estado que lles permite todo tipo de alegrías que ben usadas, pois fan este asunto. Cataluña ten un capital empresarial, acabámoslo de ver, que tamén é distinto de Bretaña ou Irlanda, ou Escocia, que teñen tamén unha posición lixeiramente mellor que a nosa, substantivamente mellor que a nosa. Para non perdernos no mapa, collín e fixen unha comparación que pode ser máis clarificadora. Dixen, vou a coller un grupo de rexións que teñan semellante riqueza a Galicia e a ver como están en términos de competitividade. O sea, que sean igual de ricos como nós, máis ou menos, e a ver que futuro teñen en términos de competitividade. E entón, collín esas. PIB per cápita significa o referente 100 é a media da Unión Europea e nos quere decirse que estamos razonablemente ben, 90% do PIB medio da Unión, quen non lo diría, hai 40 ou 50 anos. Entón, 90%. Pero 90% ten Bretaña. E, sin embargo, a distancia no ranking, aí entón está medíndose que posición ocupas entre todas as rexións de Europa, entón Galicia ocupa a posición 193, e Bretaña ocupa a posición 132. Lévannos 60 posicións. Son igual de ricos, lévannos 60 posicións. Temos entón que mellorar, temos que ascender posicións, verdad? Como facelo? En que estamos ben? En que estamos mal? Como mellorar? Ben, pois esa é a desagregación básica do indicador en 7 dimensións. Resumo. E sigo poñendo aí Cataluña, por razóns obvias, tamén norte de Portugal, por razóns para min todavía máis obvias. As nosas fortalezas, curiosamente, e eu isto, se me poden desmentir alguén que eu este perplejo con isto e este onubilado, as nosas fortalezas teñen que ver co sector público, co noso encaixe cuasi federal no Estado español. En calidade sanitaria, posición 115, tomando a referencia que a nosa, na que estamos no índice global, é 193. Estamos infinitamente mellor en calidade sanitaria. En calidade das institucións, posición 127. En ensino universitario, educación non obligatoria, 148, moito mellor que na posición global. O sea, naquelas cousas que en boa medida temos por lo noso encaixe dentro do Estado Federal Español, salvamos os muebles. En que non salvamos os muebles? Cuáles son as nosas debilidades? Hombre, tecnoloxías da información e da comunicación, que está por aí, que entón aí estamos na 225, Cataluña está moi ben en ese indicador, claro, moi ben relativamente. Estamos todos moi mal en calidade laboral, pero bueno, isto casi mellor
nin nombralo, verdad? Porque esta parece xa que é unha batalla perdida. Falar de calidade laboral e de indicadores de calidade laboral nun país parece que xa é unha cousa de filántropos. Estamos, pero aí está todo Portugal, conxunto de España, non? E estamos tamén mal en accesibilidade, en infraestructuras. Eu, noutra sesión, noutra xornada, dixen que isto mellor chamar de accesibilidade que infraestructuras, porque senón a xente confúndese, non? Entón, nós estamos moito peor en accesibilidade que a rexión norte de Portugal, que teñen, aparentemente, o sea, non entendo moi ben con isto. E eu, de novo, aquí non me vou a estender, porque non se poden meter en todos os charcos, verdad? Pero teñen só un aeroporto e teñen só un porto que cuidan con intención e con interés. Teñen unha visión estratégica, vale? Entón, isto, como se non dixera nada, pero a accesibilidade, non? E Cataluña igual. En Cataluña nadie discute que o Porto de Barcelona é o motor económico do país. Nadie o discute. E actúan en consecuencia. Aquí, a perspectiva de actuar en consecuencia con que algún porto ou o sistema de portos galegos é o corazón económico do país, forma parte de, en fin, de algúns iluminados que de vez en cuando decimos que Galicia ten unha posición marítima, atlántica, oceánica, que non é un Finisterre e todo eso. Pero esos son unhos iluminados. Afortunadamente para eles, a rexión norte de Portugal está acoplada. O seu nivel de riqueza e o seu nivel na posición competitiva non están en sintonía. Ingresos mercado ten 186, o índice está na 197, donde hai diferenciales para Galicia, dende logo, e en Cataluña tamén non se deberían dormir, porque a súa posición en términos de ingresos está na 94 e no índice de competitividade está na posición 150. E por que falo de todo isto? Da competitividade, do saldo exterior, porque, amigos, a única posibilidad gorda que ten unha economía de xenerar emprego e PIB e medrar é eso. Co mercado interno dá de sí o que dá de sí. Citroën non tería o emprego que ten se non exportara a maior parte da súa produción. Inditex non xeneraría o tecido empresarial e industrial que ten no país e fora do país se non foran cos mercados exteriores. E, polo tanto, convén, non é o único asunto, pero convén centrar a atención en isto. Porque se non centramos a atención en isto, eu aí teño a situación actual do emprego, isto é unha palabra seria, o que non sea emprego e desemprego ou emigración ou subemprego, verdad? 1 millón de ocupados. Pero, se quixésemos homologarnos ca taxa de emprego media da Unión Europea, tiñamos que ter 200.000 empregados máis. Temos unha taxa do 57%, a media da Unión é o 64%, e para dar ese salto, necesitamos que o argumento anterior que eu fixen e din se desenvolva, se concrete e desempeñalo ben, para dar ese salto. Sin eso non o daremos. Hai outro salto, Elí. Poño porque é un salto moi serio e imposible. Se eu conversera non só en taxa de emprego, sino en ratio de dependencia, na relación entre ocupados e dependentes pensionistas, e falou Antón do envellecemento, e algúns dos que estamos aquí ou xa o somos ou vamos a ser pronto pensionistas, farían falta 1.600.000 casi. Imposible. Imposible. Claro, para que isto non sea un imposible, o único que hai son dúas cousas. Que probablemente no futuro o sistema da Seguridade Social non pode seguir descansando nun imposto sobre salarios. Non fago máis que repetir últimamente, pero vou a seguirlo repetindo, verdad? Seguir facendo que o sistema de Seguridade Social descanse nun imposto sobre salarios é unha inercia decimonónica, punto.
Non hai futuro por aí. Faremos apaños, chapuzas e de todo tipo de asuntos, pero non hai futuro por aí. E dito sea de paso, primamos as empresas que menos emprego xeneran, o cual tamén está moi interesante. Pero, primeiro, temos que desfacer eso, porque aquelo de 1.600.000 é imposible, pero temos que manter a estructura federal do Estado. Porque unha das patas que teñen as traídas elevadas, balanzas ou saldos fiscais, e é a pata menos confusa, e é a pata maior, porque é máis da mitad, é o saldo da Seguridade Social. E o saldo da Seguridade Social, eu esta semana, estes últimos días, acabo unha columna sobre isto na Voz, o domingo sacarei un informe dunha páxina sobre isto, verdad? O saldo da Seguridade Social no ano 2013, xaneiro-novembro, o mes de decembro ainda non está disponible, solamente collo ingresos por cotizantes e pagos por pensións. Pagamos en pensións nesos 11 primeiros meses do ano 2013 7.000 millóns. Recaudamos en Galicia 4.000. Necesitamos 3.000. Isto quere decir que necesitamos pois ese porcentaxe que temos aí por encima do déficit medio que ten España. O conxunto do sistema en estes momentos ten déficit, acudimos ao fondo de reserva, etc. Pero por encima dese déficit hai algúns que estamos moi mal, Asturias, Castilla e León, Cantabria, Galicia, estamos moi mal, sin paliativos. E aquí non hai trampas, aquí non é que os que debían cotizar a Seguridade Social están en Madrid e non cotizan aquí, ou os pensionistas, non nos liemos. Non nos liemos, non hai recorrido por aí. E os que sí, Baleares, Canarias, Murcia, Madrid, Navarra e mesmo Cataluña, que consigue estar por riba lixeiramente O sea, Cataluña podría pagar nun desenganche da Caixa Única da Seguridade Social, podría pagar as súas pensións. Por certo, o País Vasco non. O País Vasco non falan deste tema. Falan do cupo, de como seguir mantendo todo isto, negocialo ben, que non lle salga caro, pero da Caixa Única da Seguridade Social non falan. Bueno, entón, como me dicen aquí que teño que ir acabando, e debo ir acabando, eu creo que se derivan, de todos estes asuntos, se derivan dúas máximas. Mellorar a nosa competitividade e o noso peso no PIB español e manternos nunha estrutura federal do Estado. E eu creo que é unha amenaza ese modelo que intentan concretar algúns, non sei en que acabará, supoño que acabará nun cupo bis. Eso de sin barreras e fronteras en España para lo bueno, isto digo en castellano porque enténdese mellor, e con cupo e frontera fiscal para los recursos públicos. É dicir, moi lonxe dunha opción federal, como lle sucede á Unión Europea. Por eso, tanto interés ten estar como Estado na Unión Europea, porque é bingo. Federal é un lander alemán, pero non é federal o encaixe do cupo vasco. E a última asunto, para perplexidades, a última perplexidade que quero despedirme é con este gráfico. Este é o gasto público como porcentaxe do PIB no ano 2010, datos de Eurostat e da OCDE. O Estado que menos gasto central ten dos que están aí é España. Por lo tanto, o Estado onde ten máis peso o gasto regional, autonómico ou local, pois aí está. Non somos Francia, en absoluto. Nin o Reino Unido, en absoluto. E, dende logo, a posición alemana ou dos Estados Unidos, que son estados federais, pois non me dá moita envidia. Repito, acabo,
Solo falo do aspecto económico da cuestión. Hai moito traballo pendiente en outras esferas da reforma do Estado autonómico, pero nos términos que a mí me interesaba descontar o asunto, isto é o que había. Gracias. Moi ben, pois moitas gracias tanto a Luís como a Albino, porque eu creo que foron intervencións suxestivas e, ademais, como eu preveía, porque non coñecía o que iban decir, pois relativamente complementarias, non? En fin, simplemente para... Creo que temos aínda 20-25 minutos, podemos facer un coloquio. En todo caso, para introducir, non sei se algo máis de confusión, pero mellor algo máis de pementa, traendo un pouco a colación cousas que lín estes días na prensa, non? Unha gracia do amigo Xosé Manuel Durao Barroso, pero que ten o seu interés, que ven a conto, que decía algo así como que os únicos que son soberanos en Europa son os mercados, agora, non? E que os estados xa non o son. Logo vemos, Albino aludiu algo a isto, que hai unha erosión notable do cemento solidario europeo, non? Algún partido influinte holandés que pretende sair da Unión Europea, pero para seguir accedendo ao mercado interior europeo sin problemas, pero estar fora para os compromisos. Os suizos, que co resultado do referéndum pretenden algo similar desde a súa relación especial que teña con a Unión Europea. No caso de Escocia e de Cataluña, hai forzas poderosas en ambas que, de outro xeito, queren o que di Albino, xustamente. Teña aquí anotado algo moi parecido ao que ele plantea, non? En realidade, até agora había unha certa idea de mercados por pasta. Accedemos aos mercados, pero tamén contribuímos porque somos ricos, non? E agora, xustamente a Unión Europea, a pertenencia á mesma, dá a posibilidade de seguir accedendo aos mercados, neste caso ao mercado español, pero sin necesidade de poñer a pasta, porque a Unión Europea non ten unha estrutura federal. Bueno, hai algúns, por exemplo, Giddens, nun libro recente, que plantean que Europa vai seguir mantendo o estado de benestar, entre outras cousas porque o considera casi unha necesidade histórica, é o que funciona mellor, os mercados máis o estado de benestar é o que mellor funciona no mundo. Eu non teño tanta confianza na racionalidade colectiva como ten Giddens, e creo que hai outras opcións posibles, pero sin duda desde unha perspectiva territorial como a nosa, periférica, con estas características que planteaban Luís e Albino, seguramente a nós o que nos interesa é que se hai un debilitamento das estruturas federais nos estados nacionais típicos, podamos construir algo similar a escala europea. E isto significa unha gobernanza europea, unha rede de solidariedade mínima, pois, por exemplo, un imposto de sociedades a escala europea, máis un seguro de desemprego a escala europea, que funcione como un mecanismo compensatorio, igual que existe nos Estados Unidos, que pode ser para isto tamén a nosa referencia. Hai estabilizadores automáticos que funcionan, pero claro, e aquí eu xa me calo, porque entrar noutro plano do que non sei nada, non sei se teremos a base política, a homoxeneidade da base política suficiente como para que se pueda construir unha gobernanza europea, que ao final é a clave do problema. Bueno, creo que con todas estas cuestións, hai moitas outras que se me ocurren. Se o método Monet famoso que construiu a Unión Europea xa chegou aos seus límites e debemos dar paso a outro, todas estas cousas, eu creo que se pode suscitar un coloquio interesante, pero tendes, sobre todo, vos a palabra. Hai unha postilla do que acabas de falar, e, por certo, unha reflexión final que tiña aquí anotada respecto do que dixo Luís, e creo que convinte, sobre esa gráfica, ao final. Eu creo que os estados, os grandes estados federais, son os únicos que poden falar de tú a tú cos mercados. Cuanto máis grandes estados federais. Estados Unidos pode facelo. Alemania pode facelo.
E cuanto máis grande sea a federación, ainda que son procesos moi longos e difíciles de elaborar, en Estados Unidos levoulles décadas avanzar por ese camiño, vale? Pero ese é unha ferramenta, é a única ferramenta verosímil que temos a corto plazo ao alcance da man. Porque eso de que dixeche, Xocas, de que alguén dice que Europa vai a defender o Estado de Benestar, Europa non existe para defender o Estado de Benestar. Defenderá cada Estado. Cada Estado, si é que ten a capacidade. Alemania defenderá o seu Estado de Benestar. Sí. Pero a Unión Europea non está para eso, nin se lle espera. Desgraciadamente. E o que crea que vai a completar o sistema de pensións públicas en España con un programa de pensións europeo, pois pode esperar para os seus netos, de momento. Entón, temos que falar do que temos que falar. E, entón, o ámbito dos estados que existen, cuanto máis federal, máis redistribución, máis cohesión interna, millor. E a construción supraestatal, cuanto máis teña esa naturaleza, maior dimensión global teña, millor. Porque, evidentemente, os mercados xogan a nivel planetario, cada vez máis. Bueno, pues abrimos un turno de debates, intervencións. Encarna. Ben, eu quería agradecerlle ao Consello que faga estas xornadas, pero unha pequena suxestión. Ningún debate se vai a facer en Europa se non hai participación do 50% da súa poboación, que lóxicamente é nula nestas xornadas que van a ter lugar. Como están aquí os promotores, quero dicilo, e o digo a serio, non me gustan as sonrisas cómplices de cando se fai este tipo de aportacións. Segundo, eu creo que o que decides na mesa estaba moi claro no Tratado de Maastricht. O que pasa que entre o Tratado de Maastricht había dúas posicións, que non querer ver o que ali estaba escrito, pensando, e o mellor con moi boa intención, que o desenvolvimento non iba a ser así, ou que efectivamente o desenvolvimento iba a ser así. Eu non entendo por que o 1% do PIB, que é o que ten o orzamento europeo, pode garantir a través do Banco Central Europeo o depósito de 100.000 euros que teñan os particulares na banca e non pode garantir un mínimo de emprego ou un mínimo de benestar. Porque quen maioritariamente ten 100.000 euros depositados en banca para garantirlle ese mínimo no caso de que haxa algún problema bancario? Entón, en que estados está esa xente? Quenes son? Maioritariamente homes, maioritariamente nos estados ricos, polo tanto da Alemania para arriba, e iso sí que o estamos garantindo todos con ese 1%. Non se garantían para nada o resto. E, en segundo lugar, evidentemente que podemos ser hipócritas e poñer a vista de lado, pero o problema da circulación da mão de obra sirve para cando se quere. A mão de obra que chega do sur en determinadas condicións non, e lle poñemos fronteiras. Pero a mão de obra que vai formada de países do sur dentro de Europa si vale, verdad? A mão de obra, por exemplo, que vai do Estado español con títulos universitarios e máster para cobrar soldos de miseria si vale. E o resto non. Por lo tanto, eu que de verdade me gustaría, eu cando fixen a campaña de Maastricht, o digo aquí, me gustaría que non fora verdade o que decía, pero era todo verdade e ademais veu moi rápido. Sí, Francisco Camaño. Bueno, primeiro, felicitar aos organizadores das xornadas e tamén as intervencións que hai e facer unha reflexión, porque ás veces os números e os PowerPoint, sobre todo pensando na intervención de Albino, claro, as informacións nunca son inocentes, nin siquiera as do PowerPoint, non? Se eu sacase aquí os PowerPoint que ten a Comisión de Reforma Fiscal Alemania sobre Alemania, dirían prácticamente o contrario sobre a súa propia reflexión económica que o que acabamos de ver en algún aspecto, no aspecto concretamente da descentralización. Como é sabido, queren dotar de autonomía, moita máis autonomía fiscal os lenda, porque non soportan a falla de competitividade do sistema que está a quebrar non só ca mecánica económica, sino co propio sistema democrático alemán, que ten moitísimos problemas, e aí a democracia de consenso e a necesidade de ter grandes coaliciones, que non é máis, ou grandes coaliciones, que non é máis que unha patoloxía dun sistema democrático onde o normal é que gañe unha forza política e goberne. Todo isto ten que ver tamén co federalismo, que é un pouco o tema, eu non son economista, pero sí que máis me preocupa. Se collemos datos da Unión Europea, podemos ver, por exemplo, que o país que ten, podo me equivocar,
máis descentralizado o seu gasto é Dinamarca e son os países nórdicos, que está España e está Alemania, pero que a vez, por exemplo, o país que ten máis centralizado o gasto público é Grecia, o seguinte é Irlanda, e curiosamente son países intervidos pola Unión Europea porque fallaron precisamente os mecanismos, e eu podría chegar á conclusión de que a maior centralización do gasto, peor capacidade de resposta ante a crise económica, e non é de todo certo. Porque cando se utilizan os niveles indicativos de gasto, que son certos e eu non cuestiono, o importante non é saber como está descentralizado, senón cales son os límites xurídicos de descentralización dese gasto. É dicir, Galicia, a Xunta de Galicia ten que asumir un gasto sanitario. Está descentralizado, sí, pero é cousa dela, non, é da legislación central. Por tanto, eu estou executando a descentralización dun gasto que é centralizado. Claro, e esta variable é fundamental para trasladar os datos económicos á valoración do movimento fiscal, digamos, e a súa vez da súa proxección en termos de federalismo fiscal do sistema. O mesmo poderíamos facer en Estados Unidos. Con isto que quero decir é que a complexidade probablemente da traducción dos elementos económicos estrictos, que eu non cuestiono en absoluto, e ademais pareceu interesantísimo as dúas reflexións, aos elementos de funcionamento do sistema, produce variacións importantes que tamén é convinte ter presente, inta que nos dediquemos a eso, os que nos estamos noutras ramas, digamos, ou na ciencia política ou no dereito constitucional, como é o meu caso. É dicir, que outro tipo de variables, non só económicas, teñen moito que ver ca capacidade e a habilidade dos sistemas federais. O mesmo, por exemplo, co caso Cataluña, País Vasco, Galicia, non? Utilizar, que a mí parece moi ben, exclusivamente a análise económica, que é moi importante, pero creo que debe incorporarse a esa análise tamén outras pautas que si se teñen establecidas, outros condicionamentos que probablemente darían algunhas variacións puntuais sobre o que acabamos de ver. Por exemplo, o debate sobre as balanzas fiscales internas, non? Eu tive no que vivir en primeira fila e sei que hai metodoloxías distintas que nos levan a conclusións distintas. Efectivamente. Hai hoxe unhas balanzas máis ou menos homoxéneas, pero o problema non é as balanzas en sí. O problema é cando traduces en termos normativos, digamos, as cuantificacións de balanzas. E os resultados que, en termos non de PIB, sino de calidade ou de rendemento democrático e de descentralización cidadana, en termos políticos, isto xenera no conxunto de calqueira dos modelos cos que temos que traballar. Era só unha reflexión engadida, non unha crítica, eu asumo plenamente, e además agradezo este tipo de exemplos porque nos permiten ver aos galegos, neste caso, pensando no de Albino, tamén no que se decía no europeo, o que realmente somos, e ser conscientes das nosas necesidades e das nosas debilidades, e finalmente, en canto a Europa, eu si son do sector crítico, digamos, sobre o futuro do que temos por diante. Ten moitísimos problemas, non só económicos, insisto, creo que tamén a falta de liderados políticos nunha sociedade como a europea, que é prácticamente unha boutique de ancianos, ou somos, non só Galicia en termos globais, sino tamén toda Europa, pois temos moitísimos problemas cara ao exterior, que só podemos remontar en gran parte, e a pregunta que quería finalmente formular, probablemente con novos liderazgos a escala global. E a pregunta é, por onde podería seguir Europa? Con que novas tecnoloxías, con que novos retos enerxéticos, con que novos retos medioambientais para volver a manter liderazgos, digamos, sociales e no mercado internacional para poder ir levantando progresivamente Europa, porque senón, moito me temo que o ciclo vaise agotando progresivamente a pesar dos esforzos institucionales. Bueno, gustaríame, se é posible, saber a opinión de quenes saben moito máis desto que eu. Grazas. Sí, eu podo falar de Galicia, de Europa quédame moi grande a min, moi grande. Quédame moi grande España e podo falar de Galicia. Non? Como sacaches o asunto das balanzas fiscais, eu nombreino, pero non puxen ningunha información sobre o asunto. Hai unha digamos, publicación xa non reciente do ano 99. Os coordinadores son moi pouco sospeitosos, Castells, moi pouco sospeitoso, verdad? Estou falando en serio. E ademais que a ventaxa de que nos permite poñer, e collín os máximos e os mínimos, rexións europeas, non só as nosas, internas, sino como funciona isto por Europa.
E, home, podemos discutilo todo e decir que isto todo é unha atrapallada, pero, bueno, quen coordina a publicación é quen coordina a publicación, que é un facendista de prestixio, e logo, bueno, reuníronse aí, pois, traballos a nivel europeo, non? Por certo, eu veño facendo referencia a isto, e agradezco a Antón que me invite e tal, eu levo facendo referencia a isto nun manual do ano 1999 editado en Edicións Xerais de Galicia, noutro do ano 2004 publicado en 3C3, noutro do ano 2009 publicado en Galaxia, pero teño a sensación de que a invisibilidade destas cousas é absoluta, é dicir, que isto solamente o percibimos cando nombran de por aí fora, que veñen e dicen, no, as balanzas fiscais. Ben, nos poñamos como nos poñamos, e os márxines están aí, e os métodos e todo isto, e agora hai un lío tremendo con que si hai Ángel de la Fuente dice, e logo dicen outros que tal, e non. Galicia está con un saldo fiscal positivo entre o 6 e o 8% do PIB. E Cataluña está nun menos 5, menos 6% do PIB. E podemos facelas outra vez, máis veces e tal, pero nos vai salir aproximadamente eso. E a cuestión é se eso é moito ou é pouco. E eu, bueno, vexo por aí que en Calabria ou en Lombardía, pois, andan perdidos, están completamente perdidos. Calabria recibindo un 20% e Lombardía recibindo, o sea, dando un menos 12%. Por eso non me extraña que Artur Mas vaya a falar ca Liga Norte en algunha ocasión, verdad? Porque, claro, estas cousas sempre chaman unhas para polas outras, non? Pero estamos falando desto, estamos falando de desconectar isto ou non, de desactivar isto ou non. Hai que dicilo así, claramente, o sea, non pasa nada. Oigan, si se van ustedes do Estado español porque lle sale moi cara esta factura, está entendido. Ahora, logo non, o sea, non van quedar ustedes aquí para lo outro, non? Porque entón isto, digo eu, non sei. Pode ser incluso dibuixar millor, pero este tema non, o sea, este tema chega un momento en que é casi xeométrico, non? Eu teño aí unha nube de puntos á dereita que son todas as rexións europeas. Todas. E aquí están extractadas neste lado da lá, están as españolas. Das que están ali, as españolas. Entón, todas siguen unha certa tendencia, máis, menos, verdad? É dicir, cuanto máis rico eres, peor estás aquí, estás máis cargado. Cuanto máis rico eres. E cuanto máis pobre eres, millor estás por aquí, recibes máis, tes saldos positivos, vale? E aquí quedamos con España. E entón en España, xa quedamos estos poucos. Galicia ha de estar por aquí, non vou dicir que punto é, por aquí ha de estar. Pero aquí temos 3 puntos. En verde, en roxo e en azul. 3 cuadrados. E hai un cuadrado que se sale completamente de que calquera vida que non sepa xeometría ninguna dice que este cuadrado, que raro está aí, por que está aí? Que pasa con él? Quen é? Quen será? Que comunidade autónoma, O País Vasco, claro. O País Vasco, claro. E do País Vasco, todos, España, por sepa, rara vez escoito, que hai que revisar o tema este do cupo vasco, hai que revisar isto, hai que reasustar, non é? Isto é unha anomalía. É unha anomalía en términos de cohesión territorial en España e en Europa. Pois non. Porque entón resulta que este punto, por certo, este punto é Madrid, pero este punto é discutible, este punto pode estar aí por trampas, vamos a dicir que teñen trampas. No, pero o que non ten trampas é que este punto, en vez de seguir estando aí, si se aproxima hacia lá, entón, bueno, estamos cronando algo que é unha anomalía en términos de cohesión e de redistribución. E isto pode gustar máis ou menos, pero é así. Luis. Bueno, modestamente, un comentario. Como xa Albino fixo referencia á veteranía,
a veteranía me deu a oportunidade en seu día de falar con Trías Fargas, que todo o mundo saberá quen era. Era un señor salido dun cuadro, elegante, alto, de acordo coa alimentación secular de Cataluña, con un reloxo destos de bolsillo. Pero esta descripción pouco ten que ver co asunto, claro. O asunto era que el foi dos primeiros que fixe unha balanza fiscal, que ten unha balanza comercial. Díxeme unha cousa increíble, porque era un momento de certa intimidade con outra xente pouca, e eu estaba de observador. Dixo, pero se non gustan esta, facemos outra, non? Pero, bueno, non, as cousas ahora se fan con moito rigor. Modestamente fixemos unha Santiago Lago, María Cadaval, aquí presente, máis eu no seu día, publicada na Fundación que Deus guarde Caixa Galicia, a balanza fiscal de Galicia. Pero, bueno, cada un poderá ter a fe que teña, non? Ese tempo desde detrás para defendela moi ben, ese no tempo va de lado, non? Pero, bueno, voltando á Unión Europea, algo realmente dramático é a desafección cidadá. É dicir, que se era difícil a adhesión cidadán a unha idea tecnocrática, e agora, pois, por máis que poñamos cifras, etcétera, que é o que temos que facer os economistas, e que nos dan moita información, pois, o que estamos vendo é, por un lado, pode que sexa un espellismo, pero dá a impresión de que hai como no momento máis difícil a xente máis mediocre, pero non, ao mellor resulta que non é así. Ao final é Alemania que lidera isto. É dicir, a Unión Europea non existe desde o punto de vista, o señor este portugués pois está encantado porque, pois, en fin, vai e ven, ponlle medallas, tal, estupendo, é un home ademais competente, que ten moita experiencia, escribirá libros, incluso os poden comprar, pero ao final resulta que, bueno, temos a suerte neste momento que hai unha coalición en Alemania onde os socialdemócratas están poñendo un pouco de certo sentido tamén ao Partido Conservador da señora Merkel, non? Pero eu creo que hai unha especie de debilitamento extremo da idea europea na cidadanía. Eso é moi malo, porque se acaba de dicir aquí, bueno, Suiza non está na Unión Europea, pero cos acordos que tiña con a Unión Europea, os propios traballadores transfronterizos están preocupados, e cando un ve o grave perigo que corría o mercado de traballo suizo, é que, bueno, porque chegan outros alemáns e tal que nos niveis altos de formación cobran menos, pero fora deso, con un nivel de desemprego casi friccional, pois a verdade é que o que hai aí detrás é outra cousa moi perigosa, desde o punto de vista democrático, non? Entón, bueno, pois, se para un experimento interesantísimo, que foi para superar precisamente estas guerras entre Francia e Alemania, construído con moita pausa, pero con moito sentido, cando chega unha crise tan profunda como esta, resulta que somos incapaces de gobernar o barco, de dicir realmente o rumbo que queremos, etc., cada un sálvese por onde se poida, etc., pois eu creo que é un elemento máis de desánimo da cidadanía e, polo tanto, o que decía antes, eu non sei se con moito sentido ou pouco, é que era un dos experimentos mundiais, xustamente o que di Albino, é dicir, de progresar nesa federalización, que no fondo é poñer un peso específico equivalente a aqueles que teñen o poder económico poder falar con el. Porque se alguén puidera saber, porque mirou por un buratiño ou escoitou con un vaso na parede, como andaban os ministros españoles, as órdenes de gas natural, as órdenes do señor este de Barcelona, do señor de... Bueno, este é o que quería decir, de Resol, etc., pois claro, decir que mal focados, non? Decir que isto non é que un queira ser pois máis mundialista ou máis... Non, é que é a realidade que está aí, coa que batemos. Podemos logo vestila de outra retórica, pero as cousas son así. E son así, e logo a xente non se lle contan, pero son así.
Claro, nos gustaría ter pois gobernos menos menesterosos e menos... Unha cousa é servir a nuestras empresas porque é un interés español e outra cousa é ser lacayos de nuestras empresas, que é bastante diferente. Bueno, isto nos levaría a cousas que realmente nesta mesa tan técnica eu non son para seguir. Bueno, permitideme unha pequena intervención miña sobre o asunto das balanzas fiscais e despois dou paso a un par de preguntas que ainda están pendentes. Vamos a ver, que pasa coas balanzas? Eu antes lle daba un pouco a cabeza porque estiven seguindo incluso en directo, hai pouco tempo, en directo quero decir con Ángel de la Fuente, Nuria Boch e non sei que, un debate sobre isto, e a verdade é que a miña sorpresa é que unha vez vistos os puntos de vista alternativos non hai discrepancias metodolóxicas realmente. Hai dous métodos, como é ben coñecido, no? O método do fluxo monetario e o método carga-beneficio, que basicamente a diferencia entre un e outro, que no caso do método de carga-beneficio, pois hai unha imputación a territorios de gastos ou ingresos que están centralizados en función de criterios discutibles, pero bastante razonables, e que producen resultados entre os dous algo diferentes, pero congruentes, moi congruentes. E non hai graves discrepancias. Pode haber tamén unha discusión sobre como resolvemos a cuestión do déficit, é dicir, se se fai con neutralidade financiera ou non, pero en todo caso, solventados os problemas metodolóxicos, se producen uns resultados que son resultados aceptables para, digamos, o conxunto da comunidade académica. Non hai graves discrepancias. E máis, eu, por razóns que non veñen ao caso, puden ver os resultados que saen das balanzas que fai Ángel de la Fuente e conozo as da General, que non están publicados, pero que, digamos, un borrador, e conozo as que publica a Generalitat, porque son públicas, cos datos que lle facilita o Ministerio, e as discrepancias son de matiz. E que din? Pois di algo parecido que nos conta Albino para os anos 90, é dicir, o último que está publicado o ano 2005. Nun mes teremos el de 2011. Pois o que sae é que Cataluña ten un superávit notable. 10.000 millóns, de acordo co método de carga-beneficio. Bueno, se é o método monetario, pois serán 14.000 ou 15.000. Vale, pero, en fin, sae algo desto. E o que máis alonxa desto son o País Vasco e Navarra, efectivamente, pero tamén Canarias, que ten un réxime fiscal especial e que normalmente non se di, pero que ten unha situación de extremo privilexio, e tamén, porque non decirlo, Asturias, que por distintos motivos ten un tratamento tamén moi extremadamente favorable. E logo de aí o resto, pois, sae todo bastante sensato. Bastante sensato, que quere decir? Que aproximadamente un 70% do déficit fiscal catalán procede de que, en fin, da progresividade do sistema fiscal. Entón, hai máis ricos. Claro, hai unha renta media superior e hai máis ricos en Cataluña, por tanto, como o sistema fiscal é progresivo, pois pagan máis. Se eliminamos isto, o que queda moi pouco. Si, hai algo en relación coas arbitrariedades do sistema de financiamento autonómico e algunha cousa máis. Donde empezan os problemas? Nas interpretacións. E aí, efectivamente, eu creo que o grave, digamos, a gravedade, non o grave, a gravedade do asunto catalán, como de outros asuntos parecidos na Unión Europea, é que, digamos, hai unha combinación en termos de Hirschman de paixóns e intereses. E os intereses están moi claros. Para darvos unha idea non só dos intereses, sino do efecto que podría ter sobre nós. A contribución catalana ao saldo fiscal favorable do conxunto das comunidades que teñen saldo fiscal favorable do orden do 40%. Iso quere dicir que, facendo un cálculo aproximado en Galicia, se retiramos a contribución catalana perdemos 1.000 millóns de euros. Aproximadamente. Bueno, ten certa importancia este asunto. Xogámonos algo no asunto catalán, ainda que aquí parece que é un asunto que non ten ninguna importancia. Bueno, pois este tipo de cousas eu creo que convén introducilas polo menos no debate público. E quedan dúas preguntas, a primeira Xan na primeira fila e despois na segunda. Bueno, e se dá tempo, pois facemos unha terceira, eu teño tempo. Sí.
Bom, eu debo confesar que me quedou un pouco de gusto de que había cousas moi importantes que debimos tratar, porque realmente, como vexo, o problema do punto de vista global é que estamos nunha crise brutal, non só aquí, tamén en Norteamérica, tamén nos países emerxentes, tamén na China, hai unha situación de reconfiguración global, tanto económica como política, e dentro deste, o vórtice, un dos vórtices está na Unión Europea, que é o gran construto político do século, eso non hai dúbida ninguna, un gran construto político que, ademais, na miña opinión, é viable. O sea, eu debo declarar así claramente que a miña posición é claramente europeísta, estou absolutamente insatisfeito coa situación de Europa, pero, claro, en Europa, en este momento, colapsou o proxecto originario, que era un proxecto que naceu baixo outras circunstancias, e baixo outras circunstancias da posguerra, e que está dando lugar a unha emerxencia enormemente peligrosa das forzas reaccionarias e protofascistas prácticamente en toda Europa, unido, en determinados países mal soldados como España, a un proceso de centrifugación das identidades nacionales, regionales, identitarias, ou como queiramos chamar. Esta é a situación. Por lo tanto, penso que hai que enmarcar todo en este cuadro. Ahora ben, respecto primeiro, Europa, eu quero recordar que Europa é a primeira economía global, a primeira, por encima de Norteamérica, e naturalmente infinitamente por encima do resto. Que entre a Unión Europea e Norteamérica ocupan o 45% do Produto Interior Mundial, cunha población que non supera o 20% entre as dúas grandes unións. Naturalmente, a población europea é enormemente superior á americana. Por todos estes motivos, creo que, como ninguén se fai o harakiri, nin bota o barco a pique cando está navegando, a Unión Europea acabará encontrando camiño. Eu non son apocalíptico. E, ademais, creo que as prédicas apocalípticas son de pata corta, porque a historia máis longa é sempre a maneira de reconfigurar as situacións. Dito isto, tamén me gustaría pasar, dito isto, hai enormes déficits. Por exemplo, fundiuse a socialdemocracia europea e unha desgracia, porque neste momento non hai contrapeso ao ordoliberalismo alemán. E este é un gran problema que está moi ligado á ausencia das esquerdas europeas. Aquí evocouse o caso de Francia, que nós, Francia sempre foi el citoyen, foi o que nos enseñou a salir á rúa, a protestar. En este momento ninguén sale á rúa a protestar por nada en Europa, só sale a extrema dereita. Ben, se vamos a España, a miña convicción, eu son un federalista plurinacional. Creo que España está formado por distintas nacións, cousa que se intentou tapar, que aparece na Constitución española. Hai unha reserva que recoñece nacionalidades e rexións, apuntaba o problema adecuado, debido á irresponsabilidade política das forzas que están en España, Partido Popular e PSOE, acabouse dando un plato de caldo para cada un, e o plato de caldo para un non segue. E en este momento esta crisis están rompendo as costuras. E, naturalmente, non se pode comparar a autonomía de Rioja e a Cataluña dicendo que todos son ciudadanos españoles. Eso é unha absoluta desmesura e insensatez histórica. Dito isto, eu coincidiría con Albino unha cousa. As balanzas fiscais, as pretensións de Cataluña son profundamente discutibles. Agora ben, eu das balanzas fiscais creo que é moi simple. Quen cotiza en España e en Europa e en todo o mundo son os suxeitos fiscais. É dicir, un empresario galego cotiza como un alemán e un funcionario galego como un extremeño, ni máis ni menos. Por lo tanto, se circunscribindo o territorio resulta que hai máis ricos nunha comunidade que outra, ese é un problema absolutamente secundario, porque do que falamos é de políticas, e as políticas é suxeitos políticos. E indo aquí, en cambio, eu sí recoñezo que en España estamos abocados inevitablemente, xunto con a revisión dos termos da nosa concordancia económica, a recoñecer os feitos diferenciais. Temos que recoñecelo, porque xa se fixo na Primeira República, na Segunda República, e agora, sempre que hai en España unha situación de democracia, rebenta este problema, porque é un problema real. E non se vai identificar nunca Galicia con Asturias son diferentes, nin Cataluña con Rioja. E, dito isto, eu sería absolutamente contrario, e parece absolutamente rechazable, aos nacionalismos a lo padano. Creo que é un auténtico cancro.
e a vía que está tomando a dereita catalana é un nacionalismo padano, la Padania. O sea, Padania é un movimento de extrema dereita, como tantos outros, que enarbola a bandeira de nacionalismo. Sin embargo, creo que sí estamos abocados a facer unha profunda reconfiguración nun Estado federal plurinacional de España. E nada máis, agora, esta tarefa, e a tarefa significa mobilizar a sociedade. Unha pequena apostilla do que dixo. Sí, digo porque senón... Pero deixamos intervir o final. Sí, casi mellor. Bueno, primeiro é dicir que eu estou contento con que esta xornada se teña desenvolvido. Pareceme interesante e creo que é perfectamente incardinable no resto das que van seguir. O tema económico creo que é fundamental incluílo na xenda, na temática política. Quería unha pregunta, evidentemente, o que parece que é o monotema, non? Que é o das balanzas fiscales. Pero, bueno, xa está tan repetido, simplemente vou facer unha pequena reflexión dicindo que existe unha duda de si o goberno galego, a administración galega, está defendendo suficientemente este tema cara a outras posturas que se están vendo noutras autonomías, en concreto, pois, en xuntas que se están facendo de algúns presidentes de comunidades cara ao futuro desenvolvemento deste tipo de cousas. Para ir unha pregunta concreta a Albino, vamos a ver, díxose que o comercio exterior pois é en Galicia posiblemente, vamos, tal como dixo, digamos, o vector máis importante en canto a cifras. Supoño que ao falar de que hai 6.000 empresas estáse de alguma maneira apuntando a que ese número teria que aumentar. Claro, a pregunta que se fai, o que fago eu e que transmito dende un mínimo coñecemento do tema é que eu entendo que a comercialización en Galicia cara ao exterior é un grande problema, por unha cousa fundamental que veño mantendo, repito, desde un humilde coñecemento do tema, que é que falta auténtica cultura comercial. E exportar é unha cousa tremendamente difícil. A mí fai moitas gracias algunhas políticas que se siguen desde a administración galega para fomentar ese tipo de actividades con unhas carencias absolutamente, en fin, importantes. Entón, preguntaría a Albino como ve el este tema. Outra reflexión que quero facer é sobre algo que dixo respecto a esa posibilidade de que Europa pois se convirtira de alguna maneira como un desideratum digamos, nunha salvaguardia, por exemplo, claro, o tema dun paro, de cubrir os paros, digamos, dos países tal. A mí parece unha pura entelequia e venme a conto porque este tema sostuvo unha persoa moi vinculada en algún tempo á Administración Europea, a Comunidade Europea, nun foro que recentemente se celebrou aquí en Santiago e que a mí personalmente produxe un auténtico noxo ter que escoitar unha manifestación auténticamente, insisto, que me parece, aparte de demagóxica, absolutamente absurda. Respecto do tema catalán, eu quero coincidir con Albino non algo moi concreto que dixo ao final. Eu penso que o que se está buscando pura e definitivamente é, como vostede dixo moi acertadamente, un bis co País Vasco. A Luís Carabés, en fin, toda a amistade que une con el, pois quero discrepar mínimamente no tema das exencias de cualificación. Eu penso de que, evidentemente, ainda que hai sempre a diatriba onde entra o Estado, onde remata o Estado, onde entra o mercado, onde entra as axencias paraestatales, eu penso que as axencias de cualificación, a pesar dos graves erros evidentes e de todas as manipulacións, etcétera, que están producindo, penso que son necesarias. Eu nesto seguramente que manterei unha postura bastante aberrante respecto da totalidade ou do que é común sobre este tipo de comentarios, pero eu manteño, como tamén quero aproveitar para decir, rachando cunha técnica tamén moi extendida, de que penso que as políticas restrictivas ás veces son absolutamente imprescindibles. E non me estendo máis. Moitas gracias. Enrique, e pechamos despois coa intervencións dos... Bueno, eu non quedaba tranquilo, calado, pero porque a min dá a sensación de que repetimos moitas cousas e que seguimos tendo unha visión moi introspectiva cando falamos de globalización, non? A min gustame a foto esa de Gandhi fiando na roca. Por que facía a súa propia ropa?
porque os ingleses prohibían que os indios fabricaran roupa. Era un sistema colonial, pero os ingleses, incluído sobre todo, incluído co Partido Laborista, votado polos obreros industriais. Ben, non hai sistema colonial. Ora os indios fan a súa roupa e a de Leeds e a de Manchester en gran medida. Eso é o que cambiou. Pero iso cambiou o mundo para ben, como ser humano, digo. Porque, por exemplo, nos últimos 20 anos, o Produto Interior Bruto Mundial duplicouse por 2 e a pobreza reducirse a mitad da pobreza extrema. O cual supón que un dos obxectivos da ONU para o 2015, o único que se vai cumplir é a baixada da pobreza extrema. Pero eso ten un problema nos Estados-nación. Nos antigos Estados coloniais que eran capaces de obrigar a outros a traballar para eles. E que ahora non poden. E iso cañoran. É dicir, ahora resulta que hai unha maior correlación entre productividade e ingresos e que son máis complicadas as políticas de redistribución. Son máis complicadas. Son máis complicadas. Entón, hai que seleccionalas moito. Isto, en canto a perspectiva global, a mí me parece moi relevante o feito de que non sexamos capaces de que outros traballen para nós. E, ademais, cando non poden traballar, pois veñen aquí. Pero é que este factor que se ocorriu nos anos 40, en certa medida, co ascenso do fascismo, a Marie Le Pen estálle votando os votantes do Partido Socialista. Fundamentalmente. En gran medida, sí, porque son os traballadores industriais os que se senten agredidos. Eso xo dixo hai 50 anos Louis Althusser, que era un filósofo marxista francés. E estáse producindo coa globalización, pero é un dato. Ollo, o crecimento da ultradereita está provocado polo medio á competencia, polo miedo á competencia. Se seguimos falando só de políticas interiores, corremos o risco de perder perspectiva e cometer novos erros, que ao final o mundo pasa por riba de nós, porque por máis que diga Luís, as explicacións do sistema financiero, o problema non foron as hipotecas lixo, eso foi detonante. Si houbera pasado 5 anos antes, sería mellor, porque non teníamos metido o lío que nos metimos. En este momento a nosa soberanía está en cuestión, porque entre o sector privado e o público debemos máis de 3 veces o PIB. Non temos ninguna soberanía, temos que ir pedir cartos. Entón, é que falar de nós como se isto fora algo que dependerá de nós únicamente, endebedámonos moito. En España o sistema financiero está costando moito diñeiro. Vai costar 40 a 50 mil millóns de euros. Pero vai costar o sistema financiero máis regulado. Aquí había un problema de regulación. E eu que penso que o mundo está crecendo porque hai unha certa libertad de comercio e de movimento de capitais, xa o decía Adam Smith, pero o propio Adam Smith decía que había que regular moi ben o sistema financiero. Adam Smith hai 250 anos. Aquí, descubrir cosas novas é difícil. Entón, o sistema financiero non é fácil de regular, porque ademais ten moito poder. Pero é verdade que se había algunha cosa máis regulada en España eran as caixas de aforros. Tiñan todas as características para explotar, incluso a súa propia especialización histórica no sector inmobiliario, que foi o que creou a burbulla. E por último, por rematar, por Albino, a mí gustaríame ver a película. Gustaríame ver o que exportaba Galicia sobre o total de España cando entramos na Unión Europea, o que exporta agora. Porque as visións estáticas e os xogos de suma cero, de balances fiscais, como economista, a mí gusta ver tamén as dinámicas. Como vai evoluindo a cousa. Entón, Galicia, que exportaba o 5% do PIB, o 5% de España, o exporta o 7,5%. É verdade que cando exportaba o 5% do seu PIB, o 65% da exportación era Citroën. E hoxe é o 30%. Seguimos dicindo que gracias a Citroën, o sea, decir, o que crecimos foi Inditex, máis ou menos o 20%, e todos os demais. Non, hai que ver a dinámica. E por último remato con unha broma que lle fago aos meus amigos. Eu teño moitos amigos pola administración social e os meus traballos que son do partido do goberno. Están cabreados os cataláns. Aquí tamén hai moito cabreo cos cataláns, porque como estamos falando de reparto sempre, e os cataláns se pandan coa pela. Ese é o alcume que tiñan en este país. Non? Pero eu cando me din como van a ter dereito a ter autodeterminación, poder votar, digo, bueno, algún momento así teremos nós. Podemos tela nós tamén, somos nacionalidade histórica. E para que queremos, din? Se se van os cataláns e os vascos ou consiguen balances fiscais, eu non, perdón, total liberdade fiscal, eu penso que non deberíamos ficar dentro do Estado. O sea,
a pesar dos nosos defectos. Ese é un debate que hai que facer. Que pasa no horizonte de que os cataláns consigan un cupo? Que pasa? Que pedimos nós? Que desaparezca o cupo do País Vasco? A estas alturas é imposible políticamente. Cal é a nosa estrategia? Porque o Estado español, endividado como está, ten unha capacidade limitada de facer cousas, Vale. Ya está. Podemos empezar bueno, como que irá de non sei. Sí, vamos a ver, eu en media hora dimito de falar de dinámica tamén, sabes? Teño varios libros publicados con dinámica, están aí paralelos para ver o que escribín. Por certo, preguntas sobre a estrategia competitiva do país, non da Unión Europea para o futuro. Hai un PDF na miña página web feito para a Consellería de Economía, un informe cun equipo de personas amplio, onde falábamos das estrategias competitivas xa hai 10 anos aproximadamente. Entón, bueno, nin caso, vale, pero eu non teño, o sea, a mellor referencia que decir, hai esa lectura aí. Logo, eu das últimas cousas que se dixeron, e non podo entrar en todas, verdad? En calquer caso, o Inditex xestiona a súa maneira a globalización, na India e en China. Eso tamén, e eso forma parte do capital industrial do país. Pero voume salir de aí. Eu creo que, en boa medida, os maiores temores que acaba de sacar tamén Xan, e os problemas de fondo que non saliron aquí, porque eu teño que limitar, eu teño a manía de acotar do que vou falar e deixar fora o que non vou falar. Porque se non falo de todo, non falo de nada. E entón, está moi ben, incluso me faría máis famoso, pero non me interesa. Entonces, das últimas cousas. Os problemas que hai no conxunto da Unión Europea, na miña opinión, é que ante un batacazo económico moi grave, e xa viña de atrás, cada Estado está buscando a súa vida por libre e no ámbito de maior confianza e maior homoxeneidade. E entón, aprendimos que a Comisión e o Parlamento non pintan nada. Desde hai 10 anos, eso é un proceso imparable. E estáse configurando unha confederación de facto de Estados e de executivos, nada máis. E entón, eso mismo, que é un gravísimo risco, porque eso alimenta o nacionalismo e os nacionalismos daqueles que venden falsas solucións, que son os protofascistas. Entón, é dicir, esa incapacidade da Unión de facerse o que tiña que facerse e ese repliego hacia posicións nacionais está alimentando fuxidas hacia adiante de tipo nacionalista e de tipo nacionalista protofascista. E o mismo sinto decilo en España. O fracaso da economía española, o batacazo tremendo lío no que está metida a economía, pero como dixen que non vou falar de política, nin de políticos, nin nada, entonces cálome, verdad? Pero o fracaso colectivo do país en esta encrucillada fai que algúns empecen a decir e se nos vamos? E se, oye, fuera de aquí, que isto es un... Que pintamos aquí? A mesma reflexión que fan algúns na Unión Europea faise dentro de España, pero é polo sentimento de ter feito un fracaso. E é curioso que nos dous casos estén alimentando populismos nos que se lle están vendendo falsas solucións á poboación. Probablemente incluso podemos atoparnos a paradoxa de que os máis seguidores desos procesos vayan a ser os máis desheredados do país. Pois, e as clases medias como que estén así, pensando e dicindo, que cosas máis raras están pasando. Pois sí, están pasando esas cousas raras, porque se están vendendo falsas solucións, porque as solucións pola porta adiante, de tipo federal, de tipo de cohesión, etc., non hai quen as nomee, non hai quen as poña en riba da mesa con claridade. Como aparentemente fixemos aquí un pequeno exercicio de falar un pouco claro. E eu é do único que me vou con certa satisfacción de que non viñen a Santiago a marear a perdiz e que algo claro se empezou a falar. Bueno, Luis. Vamos a ver, Quique, expliqueime moi mal, porque cando falei do libro de Grispan, xustamente era porque Grispan creía que non había que regular, e o que había que facer era regular, por lo tanto, o das das hipotecas basura, hipotecas lixo, é unha manifestación, é un exemplo. Non dixe en ningún momento que as hipotecas lixo foran a causa de nada. Respecto ao meu ben amigo
que me falou das axencias de cualificación, claro, é verdade que é mellor que existan e que non existen, non estou completamente de acordo. E, ademais, eu teño as miñas dúbidas de que se realmente, se fixeran axentes de cualificación públicas, a gobernanza desas axencias non estiveran contaminadas por a posición partidista de cada momento. Por lo tanto, eu creo que hai que garantir a maior independencia posible desas axencias, pero, sen dúbida, aqueles que van a poñer os cartos necesitan unha referencia sobre a solvencia daqueles que os piden. E, por último, respecto a que decía Xan Facal da Unión, eu estou moi de acordo con el, pero eu me lembro que antes de que un conxunto de xente decidira que eu estou aposentado, cousa que xa lles digo que non estou, pois estuve nun debate, nunha comisión de financiación autonómica, realmente o que percibín, e logo aquí está Ramón Maiz, está Cabaño, que no seu día íbamos por Barcelona, antes de que xente moito máis nova pensa que descubriron o Mediterráneo, bueno, antes de que Nuria Bosch fora nacionalista tamén, hai que decirlo, non? Pois, este é o que ten a ser un pouco maior, non? E manter a memoria. Bueno, independencia, perdón, que eu nestas cousas móveme mal, perdón. Sí. Sempre está ben ter un experto ao lado. Pero, sí, Nuria Bosch. Respecto de Xan Facal, isto que decíamos de que La Rioja é evidente que non é Cataluña ni Murcia e Galicia, é que, claro, cando as discusións sobre o sistema de financiación autonómica, o que estaba debaixo era o modelo de Estado. Non era tanto que se eran 15 ou eran 20, que tamén, pero a cuestión fundamental non eran esas. Por lo tanto, nunca se podía chegar a un acordo. E, de feito, aqueles que tiñan unha posición históricamente relevante e económicamente tamén, negociaban pola porta de atrás. Entonces estaban os parvos que creían que era unha cousa multilateral. E non o era. Por lo tanto, eso, se cai, sería bo recoñecelo e darlle unha volta, porque senón pois estamos outra vez con unha certa hipocresía, haberá outra comisión, haberá outra historia. A mí todo isto das balanzas fiscales me parece que houbo algunha intención de embarrar o campo, porque, por un lado, despois chega Montoro e di, non, cambiamos metodología, aquí facemos outra cousa, pero esta cousa non é a balance, non se sabe moi ben que é, pero hai moitas cousas co cual a xente xa non sabe de que fala, que políticamente, seguramente, desde o punto de vista táctico é extraordinario, pero desde o punto de vista, digamos, de honestidade política me parece bastante lamentable, non? Bueno, xa está. Bueno, pois pechamos. Moitas gracias a todos, tamén sobre todo aos intervintes, e hasta a próxima.